Con estes cánticos e as habilidades comerciais destes pequenos, esta mañá non houbo veciño de Cambados que ao pasar polo posto de CAT no mercado non caera na tentación de mercar algúns destes fantásticos produtos. Pero que é CAT? CAT, cooperar, axudar e traballar, que define como é a nosa empresa. Cooperamos xuntos, traballamos xuntos e nos axudamos un entre os outros. No posto que montou esta cooperativa esta mañá na feira semanal, podíamos atopar produtos de todo tipo e, por suposto, todos feitos polos cativos. Vendemos collares, broches, chaveiros, atrapasoños, pulseiras, tarros de sal e decoraciones da casa. Todo no pasa de 10 euros. Lo que cuesta 10 euros son estos bolsos hechos a mano. Tenemos muchos, nos costó mucho, están todos cosidos a mano y todo. Después, lo segundo que más cuesta son estos atrapasueños, que cuestan, el mayor cuesta 5 euros, que es este. Después, este cuesta 3 euros. Con estas calidades e estes prezos, é normal que ninguén se resistise a mercar algún detalliño. Tampouco o fixo a propia alcaldesa. Si, xa piquei, cando cheguei, pois xa vin aquí unhas bolas que teñen estupendas, antiestrés, que xa lle collín, pois eso, tamén para regalar, e bueno, tamén collín aí uns adornos que teñen para colocar, e bueno, xa digo, a verdade é que ten un moitísimo mérito que estas profesoras se animen a facer este tipo de iniciativas, porque xa digo, son moi construtivas para os rapaces e moi satisfactorias. Pois a facer novos produtos e tamén a traballar mellor en cooperativa. E como se traballa en cooperativa? Pois en grupo, colaborando uns con outros, axudándonos e eso todo. E a que responde todo este despregue dos alumnos de sexto de primaria do Colexio Antonio Magariños Pastoriza de Cambados? Pois o proxecto Depo Emprende na Escola da Deputación de Pontevedra, co que se busca que os rapaces saiban como crear e xestionar unha empresa, fabricar o produto e vender ao cliente final. Consiste en que eles, os alumnos, creen a súa propia empresa. Fálase de diferentes tipos de empresa e eles escolleron a sociedade cooperativa. Entonces creáronse sociedades cooperativas en cada unha das clases, eles escolleron os seus presidentes, secretarios, tesoureiros, eles decidiron canto capital tiña que aportar cada socio, fixeron as actas, redactaron os estatutos e logo fixeron o diseño dos logos, fixeron o diseño de produtos, cos produtos fixeron un estudio de mercado para ver cales eran viables. E o mellor de todo, o destino dos cartos, porque en CAT tamén son solidarios. 25% va a ir para Cáritas, el otro 25% para el refugio y el 50% para la clase, para hacer una fiesta en fin de curso. E aínda que eles esta mañá estiveron encantados coa idea de ser emprendedores, tamén son conscientes do traballo que conleva cada unha das profesións, por exemplo, a de caixeiro. Que ten que facer un caixeiro? Pues llevar la suma de todo el dinero y devolver la vuelta justa. Pero eles teñen claro, de momento, que nisto dos negocios, igual que no resto das cousas, Sempre se te pos e traballas, o vas a conseguir.